Ben, pois, no meu proceso de inicio na escritura hai sempre unha referencia á nenez. A nenez na miña pequena aldea, no meu lugar no mundo, que é un sitio da terra de Celanova. Trátase das cartas familiares que lle escribía aos meus proxenitores que estaban na emigración. Entón, con ise xermolo, logo, xa na época da primeira transición á democracia, transición á adolescencia, no Vigo dos anos 70, afóndase nese sentido de consciencia. Consciencia dunha esgazadura cultural, vital e idiomática. Entón, o acto de escrita, para min, constitúe máis que nada e originariamente un exercicio de independencia, de autoafirmación e de compromiso coa miña xente, compromiso cunha nación no sentido dunha lingua, dunha identidade, dun territorio, e como xeito de expresión das pequenas arelas, dos pequenos desexos, dos pequenos tormentos da miña xente. Ou seja, dunhas persoas as que durante anos, durante séculos, lles quitaron a voz, e como forma máis representativa o idioma propio. Entón, esa é a miña iniciación na literatura. Aí, poderías citar como primeiros referentes literarios, o caudal desbordante de Otero Pedrallo, a literatura de Otero Pedrallo, figura exemplo de compromiso en moitos planos intelectuais, compromiso cunha lingua, cunha cultura, fidelidade a unha causa. Xa digo, Otero Pedrallo é un referente fundamental para min, pero, por citar, eu que sei, un par deles máis, tamén, en un plano totalmente diferente, en canto a xénero, en canto a estilos, o esencialismo, o efectismo e a potencia de ir ao fondo, a medula da condición humana da literatura de Luís Pimentel, ou noutro plano, tamén o embrión dun mundo que abre a poesía de Uxío Noboneira, ou seja, que é, por un lado, primitiva, local, e, por outro lado, universal. Entón, xa digo, esas son as miñas primeiras coordenadas do proceso literario.